Afrontamos o obxectivo desta asamblea e deste período principalmente é facer unha Galiza Nova máis forte e máis útil para a mocidade galega, que estea aínda máis en contacto cos problemas e intereses da mocidade e que aporte solucións no ideario nacionalista, que é onde se atopan todos aos seus problemas, principalmente. Vimos dunha Asamblea Nacional con máis participación que a anterior e, sobre todo, vimos dunha Asamblea Nacional cunha media de idade moi renovada. A maioría da nosa militancia actualmente está na franxa entre os 15 e os 19 anos, o que nos dá unha marxe de traballo moi importante, con xente moi nova que cada vez está máis a mirar para nós. Vimos de recibir durante a campaña electoral unha morea de afiliacións novas que se sumaban ao efecto Pontón, a un hashtag que tivemos tamén na campaña, que era Mocidade en Bloque, xente pedindo colaborar con nós na campaña, xente que se sumou ao proxecto e xente que participou xa da nosa Asamblea Nacional a pasada semana. Na miña clase tuve un profesor que negou que Alfonso VII fose coroado rei de Galiza. Dixo que foi coronado rei de las Españas. Que foi coronado en Galiza? Sí, pode ser. Pero ele non era rei de Galiza. O reino de Galiza era un invento que fixeron os nacionalistas e demais. Contra iso, penso que temos unha tradición historiográfica no nacionalismo moi importante, comezada por Francisco Carballo, Anselmo López Carreira e outros moitos referentes, sobre todo na Idade Media e demais. De feito, máis que na universidade, sí que no ensino medio, algo na asignatura de lingua galega, porque nos currículos de historia está totalmente borrado, sí que se ensina nas partes de sociolingüística o tema de que Galiza foi unha realidade social diferente ao longo do tempo, pode que non lle poderamos chamar nación no século XV, no século XII, pero sí que era unha realidade diferente de Castela.